Deixamos atrás a borrasca Joseph, pero sen tempo pro descanso, hoxe chegou Cristín, outra borrasca de grande impacto, e deixou 4 ríos en vixilancia por rebordamentos, nevaradas intensas nas montañas de Lugo e Ourense, que condicionaron a circulación e barcos amarrados. Pola noite entra outra nova fronte con máis chuvia e que vai manter o país en alerta por vento. Galicia leva a telefonía móvil ao rural cun plan pioneiro en toda Europa. Instaláronse preto de 70 torres que permiten conectar zonas illadas. O presidente da Xunta defende que é un servizo básico para fixar poboación no rural. Lembrou que a Xunta leva anos reclamando ao goberno central que a telefonía móvil sexa considerada un servizo universal. E hoxe visitaremos Culleredo. Ali un mozo namorado do chocolate elabora un de xeito totalmente artesanal e sen aditivos. Xa levou varios premios internacionais, entre eles o de mellor chocolate de Europa e do mundo. Boas noites, Galicia prepárase para outro episodio de avisos meteorolóxicos. Esta noite entra unha nova fronte con máis chuvia e que vai activar alertas por vento á comunidade. Todo cando aínda non nos recuperamos dos efectos da borrasca Joseph, entre eles a neve. Cae a situación na montaña, Demetrio? Pouco a pouco na montaña vai volvendo á normalidade despois de que tamén esta mesma mañá tiveran complicacións. De feito, aquí na zona de Pedrafita, na A6, tiveron que prohibir a circulación aos camións durante algún tempo, xa que volveu caer outra nevarada intensa, pero agora mesmo xa as quitaneves remataron os seus traballos. De feito, agora non están operando, xa que está completamente limpa. Tamén na A52, a entrada por Ourense dende a Meseta, está agora mesmo para poder circular todo tipo de vehículos. Eso sí, faise ese chamamento á precaución, porque sigue sendo unha situación delicada. Grazas, Demetrio. A choiva acumulada foi outro dos problemas que deixou asolagamentos en todas as provincias. Queremos que vexan unha comparativa da zona de Ribadumia, unha das máis afectadas. Ven imaxes gravadas polo dron da Televisión de Galicia de onte. Estas son as imaxes desas tremendas enchentes. Na outra ventá está a situación normal, Coumia no seu leito. O que sobrevoamos son os arredores do ximnasio municipal, esas piscinas que ven, e pódese ver moi claramente a magnitude da enchente. Tamén temos vistas aéreas dunha nave situada a carón do mesmo río e de novo a comparativa que dá boa conta do crecido que ía o Umia, como poden observar nestas dúas ventanas. Estamos nese punto de Ribadumia para saber cal é a situación agora mesmo. Patricia, adiante. Pois a situación mellora considerablemente, ainda que xusto neste momento sopra o vento e volve chover con intensidade. O mellor exemplo desa volta á normalidade témolo aquí onde estamos, neste club náutico o Muiño. Como vedes, en só 24 horas, onte este aparcadoiro que está detrás de min estaba completamente cuberto pola auga, unha auga que chegaba ao 1,5 metro de altura e que anegaba tamén parte do edificio. De feito, inundou toda a primeira planta. Agora a situación volve pouco a pouco á normalidade. O Umia volve ao seu leito, pero aínda anega, como vedes, os terreos arredor deste club náutico e mantén cortadas algunhas vías por precaución. Joseph deixou en toda Galicia 1.200 incidencias, a maioría precisamente por desbordamentos dos ríos. A situación, como dicíamos, volve pouco a pouco á normalidade, pero os servizos de emerxencia insisten, hai que ter precaución nos cauces fluviais. Eles van seguir mantendo a vixilancia porque vai seguir chovendo. Dos case 50 ríos que estaban en situación de alerta, 8 en alerta vermella e 12 en laranxa, ao longo do mércores xa só se mantiña a vixilancia especial do plan Inungal no Verdugo, o Ulla, o Umia e o Grande. A situación foise normalizando, aínda que en moitas comarcas, como a Terra Chá, seguiron con amplas zonas asolagadas. Pequena tregua entre borrascas, pero mellor non confiarse porque vai seguir chovendo. Pues tenemos que estar vigilantes y como digo, van a seguir los cauces llevando un caudal importante, aunque lleguen a bajar por debajo de los niveles amarillos, pero por eso hay que tener mucha precaución a la hora de acercarse a los pasos fluviales y seguir las indicaciones de las autoridades. Joseph deixa máis de 1.200 incidencias en Galicia. Pola mañá, a neve causoules problemas aos camións nas autovías de acceso a Galicia, especialmente nos lindes da provincia de Ourense con Zamora. Na Mezquita, os nenos non foron á escola e en toda a zona houbo que traballar para manter as vías expeditas. Agora mesmo unha das cuchillas está levando a médico e enfermeiro a un paciente a Santigoso e seguimos nesta labor limpando para que non unha aldea quede incomunicada. Mantense a alerta amarela por neve na montaña e laranxa no mar.
onde se prevé moito vento e ondas de ata 8 metros ao longo de toda a costa, desde a Mariña ata as Rías Baixas. Despois de varias xornadas de chuvia intensa, de neve nas serras e de vento no mar, seguro que teñen a sensación que temos todos que este inverno está sendo peor. Pero de momento os datos din que non, que estamos nun inverno normal. Sí, parece que sí. Vamos a brillar así. Agradeces un pouco de sol. Unha raiola de sol deixa hoxe algo de brillo nos ollos de moitos galegos xa cansos de encadear borrascas, pero unha cousa é a percepción subxectiva É raro en Galicia que salga el sol. e cousa moi distinta é a realidade dos datos. Falamos con Joel de Meteo Galicia, vemos circular o vento e vemos tamén que dos 21 nomes propostos para as borrascas de impacto deste inverno, 4, levamos 11. xa imos na letra K e, por exemplo, o ano pasado chegou a letra O en maio. O que sucede este inverno é que hai dúas borrascas, Chander e Joseph, que producen o efecto Fujillara. Succiona unha a outra e o pequeno acaba interaccionando co máis grande e acaba formando nunha única borrasca. É como un baile. Eres la fuerza del viento imparable, arrasas todos mis estanques. Un baile máis propio de zonas tropicais, pero que se dá tamén en latitudes medias, con chuvia, vento e neve en cotas baixas como o pasado venres. Os rexistros non son tan excepcionais. Pois, por exemplo, en Abadín, en Labrada, o 13 de nove de 2009 acumulouse 214 litros nun día, por tanto non é nada extraordinario que pasou nuns. Por exemplo, en Foneo de Montes, 203 o 3 de outubro de 2010. Así que aproveitar a raiola porque aínda haberá que seguir tachando borrascas. Case toda España está con algún tipo de aviso pola borrasca Cristín que deixa neve no centro e no norte da península, chuvias intensas no sur, ventos moi fortes que en Cáceres, por exemplo, acadaron os 150 km por hora. Os maiores problemas causounos a neve, que complicou a circulación por estrada, especialmente nas comunidades de Madrid e nas dúas Castelas. Máis de 4.500 km da rede viaria española víronse afectados nalgún momento deste día. Estaba anunciada, pero colleu a moitos por sorpresa. A nevada explosiva que caeu a primeira hora da mañá no centro da península converteu as estradas da Comunidade de Madrid e de Castela-A Mancha en rateiras. 19 vías da rede principal quedaron colapsadas. Desde que llevamos aquí hemos tenido que parar ya 3 o 4 veces para pasar otra vez la quitanieves. Te quedas tirado. No hay manera de salir de aquí y además ha sido repentino. A Dirección Xeral de Tráfico tivo que cortar durante horas a autovía A6 ao seu paso por Madrid, tralo accidente dun camión que provocou retencións kilométricas. Desde a serra era imposible chegar ata a cidade sen usar cadeas. Co paso das horas, a situación foise normalizando e o peor da borrasca trasladouse ao sur. Cristín mantén Andalucía en alerta por chuvias e por ventos furacanados. En Xaén e en Málaga houbo que facer desaloxos preventivos pola enchente de varios ríos. O vento tirou árbores, torres ou farois en distintos puntos da comunidade. Y no me ha dado tiempo de bajarme cuando se ha caído la rama y no me ha cogido, vamos, no me ha matado de milagro. Tamén venta con forza en Valencia e en Extremadura, onde se alcanzaron refachos de 150 km/h. O temporal tamén afecta as comunicacións por tren. Un dos que cubría o traxecto Madrid-Vigo chegou a Santiago con máis de 2 horas e media de atraso. Parte desa demora deuse no cambiador de ancho de Taboadela, en Lugo, onde o tren estivo parado debido a unha avaría. Segundo o Adif, a raíz das nevaradas puido acumularse xeo no sistema de cambio de ancho do propio tren, obrigando os operarios a limpalo para poder continuar a marcha. Antes un pouco de chegar a Ourense, cando había que facer o cambio de na vía, creo que era, así que revisaron pois como estaba o tren, porque sí que viñamos con neves de Madrid, entonces querían revisar si todo estaba ben para poder seguir. Revisaron que estuera todo ben, fixeron unhas pruebas, pasaron todos os vagóns por ali, suponse que quedou todo en orden. Taboadela, Ourense, por suposto. En Portugal, a borrasca deixa 4 falecidos. O último, un home que morreu ao caerlle unha árbore en Riba, a 35 km de Lisboa. As outras 3 vítimas rexistráronse na rexión do centro, tamén por impacto de proxectos, e un atrapado na derruba dunha casa.
E unha avalancha na India deixa imaxes moi impactantes. Un desprendemento de neve acabou pasando por riba dun complexo turístico, deixando edificios enterrados e vehículos atrapados baixo toneladas de neve. A pesar do impresionante deste suceso, non se rexistraron vítimas nin feridos. Máis asuntos da actualidade deste día. A sanidade foi protagonista hoxe na sesión de control do Parlamento galego. Ante as preguntas da oposición, Rueda non nega os problemas, pero di que os galegos saben que o seu goberno traballa desde a honestidade e non desde a corrupción, como sucede no goberno de Sánchez. Xesús Fontenla. Ola, que tal? Pois si, Alfonso Rueda recoñeceu ata 2 veces nesta sesión de control que hai problemas na sanidade pública. Dixo ante as críticas de socialistas e nacionalistas, pero os primeiros dilles que non están para dar consellos con ministros corruptos ou incompetentes, en clara referencia a Ábalos e Óscar Puente. O BNG reprochalle que lle poña sempre deberes á Xunta, pero que non diga nada da folga dos médicos de toda España contra a ministra de Sanidade. Chegaba o socialista Gómez Besteiro ao pleno coa intención de botarlle en cara a Alfonso Rueda a súa autocompracencia ao analizar a situación da sanidade pública. A medición da obxectividade de como se prestan os servicios públicos no noso país, algún tan fundamental como é o da sanidade pública, non se miden polos discursos de autocomplacencia co que nos ten acostumados. O presidente da Xunta nega conformismo e recorda que en Galicia hai orzamentos para investir e capacidade para buscar solucións, xusto o contrario do que ven o goberno central. En Galicia os servicios todo é mellorable, por suposto, e queremos melloralo, para iso traballamos, pero os servicios públicos funcionan. E funcionan, sabe por qué? Porque nin están dirixidos por corruptos como o señor Ábalos, nin por incapaces, como estamos vendo que o señor Puente, nin por soberbios como o señor Sánchez. Por eso nos vai bastante mellor, señor Besteiro. Ana Pontón puxo foco na saturación en servizos de urxencias en atención primaria. Rueda ve certo agravio porque sempre lle pon deberes a Xunta e nunca ao Goberno de Madrid. Non fai absolutamente nada, crúzase de brazos porque lle parece normal. Sabe a quen non lle parece normal? Non lle parece normal aos centos de persoas que tiveron que estar agardando nos pasillos dos hospitais. Nin unha sola palabra contra a folga dos médicos pola actitude e pola falta de vontade negociadora do Ministerio de Sanidade, que está provocando a suspensión de moitísimos actos médicos. Rueda recordou que cos orzamentos aprobados en Galicia este ano hai 163 novas prazas en atención primaria. José Luis Ábalos deixa a súa acta no Congreso. A decisión do exsecretario de Organización do PSOE permite que os socialistas recuperen un asento na Cámara, o que se traduce en que o Executivo xa non necesita nas votacións o apoio de Junts. Abonda con que os de Puigdemont se absteñan. Un cambio sustancial que explica en boa medida os últimos movementos dos de Sánchez para contentar a formación catalá. Nun texto escrito desde o cárcere, José Luis Ábalos explica que renuncia á súa acta de deputado nas Cortes debido á súa situación procesal. Ábalos ingresou en Soto del Real o pasado 27 de novembro por orde do xuíz do Supremo Leopoldo Puente. 3 días despois, Pedro Sánchez dicía isto do que fora o seu ministro de Transportes e man dereita no aparato do PSOE. José Luis Ábalos, pues efectivamente fue una persona de mi máxima confianza política. Desde el punto de vista de los hábitos personales, no solamente me decepciona, sino que me repugna. Os problemas para Ábalos comezaron en febreiro de 2024 cando se destapou o caso Coldo, o que daba nome ao seu antigo asesor no Ministerio. Que me parece increíble, no sé. Mi gobierno es un gobierno limpio. O exministro foi suspendido de militancia, pero aferrouse ao escano desde o Grupo Mixto e asistiu desde a distancia á caída do seu sucesor na Secretaría Xeral do PSOE. Santos Cerdán entrou e saíu da cadea antes do ingreso de Ábalos, que ameazou varias veces con tirar da manta. Nosotros no tememos nada. En termos de aritmética parlamentaria, a renuncia de Ábalos supón oxíxeno pro PSOE, que para sacar adiante as votacións no Congreso xa non precisa o voto a favor de Junts. Cun escano máis, o que deixa o exministro, os socialistas abóndalles agora con que os de Puigdemont se absteñan. A substituta de José Luis Ábalos no Congreso será Ana María González. A nova deputada é a alcaldesa da localidade valenciana de Llaurí. No seu currículo consta unha condena por un positivo nun control de alcolemia que lle custou unha multa e a retirada do carné de conducir durante 8 meses no ano 2021, cando xa era a rexedora do seu concello. O fracaso do decreto ómnibus terá consecuencias inmediatas. Os pensionistas quedan sen saber se subirán as súas pagas, pero tamén, por exemplo, as familias vulnerables que non poderán facerlle fronte ás facturas da luz de cada mes ou as persoas que queran comprar un coche de cero emisións que van quedar sen axudas.
Perder o bono social desenchufará a milleiros de usuarios vulnerables dos descontos na electricidade. Que no saliese ese bono implicaría que tendrían que dedicar pues los pocos recursos que tienen a pues hacerse cargo de las facturas. No ómnibus viaxan tamén descontos para algúns autónomos. Hai profesionais no transporte ou no comercio minoritario que xa non poderían cotizar por módulos. Muchos autónomos que ahora están en ese sistema caen fuera del sistema. E quedan na neveira varias medidas sobre vivenda, impedir os desafiuzamentos de familias vulnerables que non paguen o alugueiro ou o desconto no IRPF para as vivendas baleiras, as que leven sen uso máis de 2 anos. Unha vivenda que ten un valor catastral de 100.000 euros, pasarían o 2% a un incremento casi do dobre, a 2.000 euros. Tamén quedan no aire axudas verdes, deducións para obras de eficiencia enerxética ou incentivos para mercar coches eléctricos. Xa coñecemos as primeiras axudas para as 210 vítimas dos accidentes ferroviarios de Adamuz e de Gélida, entre falecidos e feridos. Ascenden a 20 millóns de euros. A previsión é que reciban os cartos nun prazo máximo de 3 meses. As familias dos falecidos recibirán 210.000 euros. O Goberno volveu defender a xestión de Óscar Puente, mentres dende o Partido Popular aseguran que carece de capacidade para facer fronte á situación. Dando todas las explicaciones, informando prácticamente a tiempo real, buscando la verdad, pero buscando la verdad fundamentalmente para dar respuesta a quienes más necesitan esa verdad, que son las víctimas. Yo creo que es manifiesta las diferencias a la hora de gestionar una tragedia. Evidentemente, quien ha ignorado la situación de las vías hasta hoy carece de capacidad, de autoridad y de legitimidad para resolver el problema. O Goberno está a tramitar a primeira petición de indulto para o exfiscal xeral do Estado Álvaro García Ortiz. Solicitaron a 2 cidadáns particulares e o Ministerio de Xustiza comezou cos trámites legais, recollendo informes. O primeiro do Tribunal Sentenciador, o Supremo, e tamén ten que opinar a Fiscalía e a parte agraviada, pero ningún destes informes é vinculante. A decisión final correspóndelle ao Consello de Ministros. Galicia completa un plan pioneiro en Europa para levar a telefonía móvil ás zonas illadas. O presidente da Xunta defende que é un servizo básico para fixar poboación no rural e atraer nómadas digitais. Está do lugar de Paredes, en Leiro, é unha das 68 torres que se instalaron nas 4 provincias para darlles servizo de telefonía móvil e datos a máis de 5.000 veciños de medio cento de concellos do rural, que a partir de agora terán a mesma cobertura que os das grandes cidades. Hai muchísimos barrios en París, en Londres e en Düsseldorf que les encantaría tener las infraestructuras que tenemos aquí en esta comarca ahora mismo. La tecnología que tenemos es de primerísima calidad a nivel mundial. Alfonso Rueda destaca que a Xunta lle pediu permiso á Comisión Europea para ampliar a rede de telefonía móvil tras anos reclamando ao Goberno Central que considere este servizo universal. Engade que este servizo permite asentar e atraer poboación. Isto efectivamente tiña que facer o Goberno de España en todo o territorio nacional, pero se non o fai, hai 2 solucións, que quede sin facer ou que alguén se ocupe. Imos intentar, hasta donde dé a técnica, darlle a xente servicios básicos. E nos servicios básicos hai que meterse na cabeza que as comunicacións xa o son. O proxecto de case 11 millóns de investimento é unha colaboración de Xunta que financia as torres, os concellos que ceden os terreos e Vodafone que pon a rede. Un incendio calcinou esta mañá unha vivenda do concello ourensán de Ríos e ameazou outras 2. Un mozo resultou ferido ao rescatar unha muller centenaria. Pablo foi o primeiro en detectar o lume. Leva as mans vendadas porque se cortou ao rachar unha ventá para rescatar a muller centenaria que vive na casa lindeira. Eu cortei-me na do armado porque ao entrar aí por a porta quedaron os cristales e cortei-me algo, pero nada. O fundamental é que non lle posou nada a ela. O lume arrasou coa vivenda por completo, desde o tellado ata o chan non se salvou nada. Ardeu a parte de arriba, ardeu a parte de abaixo, aí non quedou nada, todo perdido. Nun minuto pérdese todo. Afortunadamente, a parella que ten a casa alugada non estaba aquí. A raíz dun accidente, mudaranse temporalmente a Verín e só veñen de fin de semana. O fin de semana estivemos aquí, normal e corriente todo, marchamos, deixamos todo desenchufado, como sempre. Chamaronos esta mañá que había pasado isto.
Mentres a neve caía, os bombeiros de Verín, Gués da Gudiña e Protección Civil seguiron traballando no lugar, arrefriando restos queimados para evitar reactivacións. Do exterior, o presidente norteamericano Donald Trump volveu a ameazar o goberno iraní cun ataque militar semellante ao desenvolvido en Venezuela se a República Islámica non cede ás súas exixencias. Trump lembrou que unha armada enorme navega arestora cara a Irán encabezada polo portaavións Abraham Lincoln. Fixo a través dunha nota na que asegura que a Irán se lle acaba o tempo para negociar un acordo renunciando ás armas nucleares. A banca gañou algo máis de 900 millóns o ano pasado e un 25% menos ca en 2024 porque daquela tivera ingresos extraordinarios pola integración cun banco portugués. Na entidade din estar moi satisfeitos ca as cifras. Destacan a rendibilidade e o crecemento do negocio ca captación de 160.000 novos clientes entre España e Portugal. O Servizo de Radioloxía do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago acaba de recibir 2 premios no Congreso da Sociedade Norteamericana de Radioloxía, que se celebrou en Chicago. A doutora Sandra Baleato recibiu un premio polo seu traballo sobre a abordaxe de doentes oncolóxicos con metástase hepática. A doutora Cecilia Vieira logrou un certificado de mérito por un estudo sobre os tumores neuroendocrinos. O Congreso é o evento máis prestixioso da súa área. Este ano estivo centrado na medicina de precisión. Morreu aos 55 anos Susi Seoane, que abandeirou en Galicia a loita contra a ELA, a esclerose lateral amiotrófica. A viguesa recibira o diagnóstico en 2021, cando tiña 51 anos. Non deixou de pelexar polos dereitos de quen padece esta patoloxía e por dar visibilidade á súa realidade. A Asociación Galega de Afectados de Esclerose Lateral Amiotrófica, a GAELA, recibiu a medalla Castelao na última edición. Foi Susi Seoane, en calidade de vicepresidenta da asociación, quen recolleu a distinción. Un chocolate artesanal, sen aditivos e que acumula premios internacionais, está entre eles está o de mellor chocolate de Europa e o do mundo. Elabórase en Culleredo, na Coruña, onde o seu creador, precisamente un coruñés, ten o seu obradoiro. Guillermo acumula no seu obradoiro unha decena de premios que recoñecen os seus chocolates como uns dos mellores de Europa. Este de aquí gañou a medalla de plata a nivel europeo, é un cacao moi afroitado, con un toque ácido. Este de Uganda é un cacao máis equilibrado, tamén gañou a medalla de plata a nivel europeo. E logo está o Premio Douro, un chocolate negro con leite elaborado con gran traído de Filipinas. Nos fixamos principalmente no sabor. É moi diferente un cacao, como pode ser este de Ecuador, que outros que traballamos nosotros, como pode ser Filipinas. Intentamos que sexan de pequeñas plantaciones, coñecer un pouquiño toda a cadena, dende o agricultor ata que nos chega a nosotros. Comezou a experimentar co cacao aos 25 anos, dixo fai 8, e agora elabora artesanalmente o seu produto. Partimos normalmente dun 72% de cacao, porque é o punto, polo menos para min, en que se encontra ese equilibrio entre sabor que podas apreciar as notas de cata, sin que sexa demasiado doce nin demasiado amargo. Presente no mercado gourmet galego de Madrid e Barcelona, busca desembarcar no de Portugal. Aniversario do nacemento de Jackson Pollock, unha figura clave no expresionismo abstracto. Pero Pollock é moito máis. Converteu o feito de pintar nunha experiencia física, ca técnica do dripping, que é colocar o lenzo no chan e deixar caer as pingas de pintura sobre el, creando trazos que transmiten a enerxía e o ritmo do artista. Un bo exemplo é Converxencia. Comezou en branco e negro, pero non lle convencía e engadiu a cor. A peza foi un éxito, pero tamén unha fonte de frustración. Os espectadores buscaban a relación co seu título, Converxencia, o que desesperou a Pollock, que a partir de entón titulou as obras con números. Como esta, a seguinte, número 31, que amosa moi ben esa intención de que a pintura recolla acción e movimento. Un pioneiro, un xenio, pero tamén un home cunha vida turbulenta que se reflectiu no seu estilo. Feliz noite, ata mañá.